Os nenos pensamos. Non podemos pegar as mulleres porque son parte da nosa vida e as necesitamos. Temos os mesmos dereitos. Non se pode pegar a unha muller porque é como se pegases a túa nai. Antes de pegar a unha nena, tens que pensar se queres que tamén te o fagan a ti. E se pegas a unha nena, estás facendo violencia, incumplindo as normas dos teus pais. Non podemos pegar as nenas. Eso sería violencia de xénero. E tense que acabar xa. Se a ves, non vires a cabeza. Eso é de cobardes. As nenas dicimos. Non fagas o que non queres que te fagan a ti. Se pegas a unha persoa, demostras o corazón de carbón que tes. E se o falas e o arreglas, tes un corazón de ouro. Que non se pode pegar a xente. Nin nenos, nin nenas, nin mulleres, nin homes, porque está mal e lles doe. Non me gusta que me peguen, porque me fan dano a min e a todas as mulleres.